contacto coa música tradicional aos 15 anos, nunha asociación cultural que se montara aquí no Concello de Outeiro de Rei. Entón ali iniciome no mundo da percusión tradicional, montáramos un grupo de gaitas, rapaces daqui do Concello, e eu, pois, aprendín naquel momento digamos que tomei contacto coa música tradicional a través dos instrumentos de percusión. Meu pai é un artesán carpinteiro e a todos os fillos nos aprendeu o oficio, pois eu coñecía as técnicas de traballo na madeira, pois deume por facer primeiro desmontar o tambor da asociación para ver como era e logo despois facer un primeiro tambor para mí. Durante anos compatibilicei co traballo na carpintería e no ano 96 pois xa vivo exclusivamente en Moto do Obradoiro, vivo exclusivamente en facer instrumentos no inicio de percusión. Neses anos é cando entro en contacto coa zanfona. Eu criei-me en Outeiro de Rei, na aldea, e os recordos que teño da infancia de vivir no rural son os que me marcaron. Viví na cidade durante 10 anos, pero é unha opción de vida persoal. Eu creo que Galiza é eminentemente rural e o que somos, e no rural durante séculos estuvo a esencia da identidade do país e ademais pois é un privilexio poder vivir nun lugar como a Veladoira. O momento que máis me gusta é cando os poño a sonar, probalos e ver se realmente responde como eu desexo que saian sonando do taller.